Buenas tardes, gracias a todos por vir a esta comisión de Reto Demográfico, Igualdade, Benestar e Emprego. O primeiro punto do día é a aprobación da acta anterior correspondente ao extraordinario do día 19 de xullo de 2019. Algúnha consideración coa acta? Aprovámola por unanimidade, entón. Moitas gracias. Segundo punto, moción do BNG relativa á nova cociña do complexo hospitalario de Ourense e a necesidade do mantemento e incremento do persoal. Toma a palabra don Bernardo Varela, do Bloque Nacionalista Galego. Moi boas tardes a todas e a todos. Esta ven sendo unha reclamación que nos fan chegar os traballadores do Chúo, neste caso concreto o persoal de cociña, posto que na nova relación de postos de traballo que ten saído, así que por as reunións que teñen mantido cos responsables deste espazo, se traslada que o novo funcionamento do espazo de comidas vai conlevar unha reducción tanto dos postos de traballo e, polo tanto, teñen evidentemente unha preocupación lóxica por esta reducción e pola precarización deste servizo. Consideramos que é un servizo público e, como tal servizo público que, ademais, está nun sector tan sensible como a sanidade, forma parte del, pois debemos de, como Deputación Provincial, tomar partido e solicitar das autoridades, neste caso da Xunta de Galicia, que se tomen as medidas necesarias para garantir a calidade deste servizo fundamental e, así mesmo, que se senten a negociar cos traballadores deste espazo para que podan manterse eses postos de traballo. Toma a palabra a doña Montserrat Rama do Grupo de Ciudadáns. Moitas grazas. Boas tardes a todos. A verdade é que non me concorda a información que sai por parte dun partido e sai por parte de outro partido que neste caso ambos están no Parlamento de Galicia. Entón, polo tanto, agora mesmo o Bloque Nacionalista di que existe queixas por parte destes traballadores de que se van a anular 10 postos de traballo e o día 4 de setembro a deputada do Grupo Popular Marta Rodríguez no Parlamento de Galicia di que seguirá a ser xestionada directamente por o Servicio Galego de Saúde e non só se manterán todos os postos de traballo totalmente desempeñados por persoal estable, senón que se incrementarán con profesionais titulados en dietética e nutrición, ademais dun novo cociñeiro. Respecto do persoal, a deputada popular afirmou que a Xunta de Persoal do Chúo e o propio persoal da cociña xa coñece, logo das reunións celebradas nos meses de xullo e agosto con responsables dos Sergas, que ninguén vai perder o seu posto de traballo coa posta en marcha desta nova cociña. Polo tanto, a min gustaríame saber cal das partes di a verdade para eu poder establecer o meu posicionamento. Si é verdade que se van a eliminar eses postos de traballo, dende logo o meu voto vai a ser favorable, e se esa información é errónea, o meu voto vai a ser en contra. Entón, polo tanto, de momento, o meu voto nesta comisión vai a ser a reserva de voto, podendo escoitar a todas as partes e coñecer profundamente cual é o problema desta situación. Nada máis, moitas grazas. Toma a palabra o portavoz de Democracia Ourensana, don Miguel Caribe. Gracias, Presidenta. Vamos a reservar as alegacións para o Pleno, non por nada, simplemente para estudiar en profundidade e recabar máis información relativa á moción. En canto ao voto no dictamen da Comisión, o transcurso dela o decidirá. Gracias. Toma a palabra o representante do Grupo Socialista. Por a nosa banda, reservamos a nosa posición de voto para o Pleno e sometemos entón a, non sei se algunha consideración polas reservas que facía dona Montserrat Lama do Grupo de Ciudadanos. Non sei se cabe aquí ese tipo de debate ou non. Sí. Bueno, en relación co que comentaba a compañera, efectivamente, nos os datos que temos son os que nos trasladan os propios traballadores. De feito, levanse manifestando mes tras mes, semana tras semana, todos os mércores diante do Chúo. En algunha ocasión incluso tivemos a oportunidade de acompañalos. Polo tanto, que eu non sei se é que eles non se fían do que lles está dicindo esta persoa que nos comentaba anteriormente do Partido Popular, pero desde logo eles si teñen esa dúbida certa. En calquera caso, se así fora, encantados de que non vaya a producirse este problema e non habería máis alá que neste caso presentar esa defensa na que considero que todos estaríamos de acordo.
Se non temos ningún... Perdón, dona Monselama. Nada, simplemente voto en falta se o grupo de goberno, neste caso o Partido Popular, poidese explicar un pouco que coñecementos teñen vostedes desta situación, de si é real ou non é real, ou si os datos que traslada aquí o Bloque Nacionalista son reais ou non son reais. Me gustaría escoitar por parte do Partido Popular, que é a quen se dirixe a moción, cual é un pouco o seu posicionamento sobre este tema. Moitas grazas. Os datos dos que nos dispoñemos, que seguramente, polo que vexo nos seus apuntes, creo que son os mesmos que vostede ten, temos as mesmas reservas respecto a esas informacións das que vostede dispón e nos dispoñemos todos neste momento, e por esa mesma razón nos reservamos a nosa posición de voto para o pleno para poder ter tempo de estudialo e tomar unha decisión ao respecto en concordancia cos datos que podamos aclarar. Moitas gracias. Algúna consideración máis? Sometemos a votación entonces. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pasamos ao terceiro punto. Moción do Bloque Nacionalista Galego sobre violencia machista. Toma a palabra don Bernardo Varela, portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Pois a verdade é que esta moción, no momento en que se introduciu, que se registrou, non agardábamos que desgraciadamente estivera tan en vigor como está na actualidade. É certo que viña habendo xa exercicios de violencia machista ao longo deste verán, incluso no propia localidade de Valga, que agora mesmo está na mente de todos, pero de certo que unha vez vistos os sucesos dos últimos días, tanto en Valga como incluso en Madrid, por poñer outros puntos do Estado, pois o certo é que esta moción ten todo o sentido. Está moi próximo a nós tamén o que aconteceu no Concello de Vilalba, e de certo que consideramos que hai que recoñecer o movemento feminista como un espazo onde as mulleres tratan de defender, neste caso, a súa vida, que é o valor máis preciado, E tamén consideramos que hai moitas cousas a correxir e moitas demandas que trasladar tanto ao goberno estatal como neste caso a Xunta de Galiza, porque polo que se ve, desgraciadamente, polo que se pode comprobar, as medidas que se teñen tomado non teñen sido mínimamente suficientes. Todos os días, se non todos os días, si que casi todas as semanas nos levantamos cunha nova en este sentido, negativa, neste caso incluso con cousas tan curiosas como que dúas das mulleres que faleceron en Valga non van a ser consideradas como feminicidio, como violencia de xénero, o cual parece que non ten ningún senso, Entón, o que pedimos é unha serie de medidas para que as administracións se volquen, si cabe, neste gravísimo problema social que significa a violencia cara as mulleres, e que, por certo, se tamén vimos aínda en Madrid, que hai unha parte da sociedade que se nega a sinalar como un problema real para todas e para todos nós. Moi ben, toma a palabra dona Monselama de Ciudadanos. Gracias, pois concordo plenamente co compañeiro Bernardo Varela do Grupo do Bloque Nacionalista Galego. A verdade é que incluiu vostede esta moción quizáis no mellor ou no peor momento que podíamos sufrir, a nivel galego e a nivel mulleres como somos as que maioritariamente sufrimos a violencia deste tipo. Eu son partidaria de fagamos todas as manifestacións posibles, expresemos o recoñecemento a mobilizacións desenvolvidas por calquer grupo feminista, pero, dende logo, podémonos manifestar as veces que vostedes queiran, pero con manifestarnos non vai a chegar a solución. Comparto todos os puntos que vostede pon en riba da mesa nos acordos. Fala vostede do Convenio de Istambul, donde o artículo 14 di que incluir en los programas de estudios oficiales y a todos los niveles de enseñanza material didáctico sobre temas como la igualdad entre mujeres y hombres. Desde logo temos un problema a nivel Estado, temos todavía un problema de estructura patriarcal en moitas familias e temos un problema de base na educación. Lóxicamente creo que temos que avanzar todos xuntos, temos que
mirar hacia o futuro, non podemos permitir que estas cousas sigan sucedendo. Dende logo, eu volvo a decir, asistirei ás manifestacións que fagan falta, recoñecerei públicamente clubs ou asociacións feministas que fagan falta, pero dende logo creo que o problema radica en outros ámbitos. Se nos poñemos todos a traballar, e sobre todo os que están alá en Madrid, que son os que teñen que contemplar esta situación e arreglalos, se poñan as pilas, porque eu creo que non podemos permitir que volvan a matar a ningunha muller máis. Por lo tanto, xa vou a dicir aquí que o meu voto lóxicamente vai ser a favor desta moción. Nada máis, moitas grazas. Toma a palabra don Miguel Caride, de Democracia Ourensana. Sí, moitas gracias. En principio concordo no que é o contido, evidentemente non podía ser outra maneira. Tamén concordo que existen certas deficiencias na legislación en materia de protección de víctimas. Incluso existe un problema de definición da propia víctima, que conleva que dúas das víctimas desta execrable asesinato de fai uns días poden non ser reconocidas como víctimas de violencia de xénero. En calqueira caso, gustaríame profundizar e estudiar dunha maneira máis exhaustiva a moción, aínda que sexa para seguramente propoñer algunha emenda de engádiva para poder mellorar en calqueira caso os aspectos formativos, educacionais e tamén legislativos. Non sei se é competencia nosa, se é competencia da Xunta, pero de aquí ao pleno gustaríame poder profundizar e poder facer algunha contribución adicional a isto. Por lo tanto, vamos reservar a argumentación cara ao pleno. Grupo Socialista. Gracias a todos e a todas, boas tardes. Decir que, en principio, a violencia de xénero todavía hai unha parte grandísima da sociedade que non a recoñece como tal e a é exercida sobre as mulleres. Por iso é de xénero, senón chamaríase simplemente violencia, para o cual as penas e toda a legislación está no Código Penal. Por lo tanto, é unha violencia execrable. A moción, tristemente, non é que estea agora moi a caída, senón que tristemente a realidade nos golpea unha vez máis esta semana con 4 novos asasinatos de mulleres e o máis execrable en presencia dos seus fillos, co cual eses pequechos van a quedar marcados de por vida. Non cabe dúbida que é unha lacra que non se pode erradicar sin poñer un montón de recursos económicos e personais para abordar este tema, que ten que provenir, por suposto, de Administración Xeral do Estado, pero tamén das comunidades autónomas, tamén das diputacións, para que fagan chegar, sobre todo, aos gobernos locais medidas de prevención, medidas de seguimento e medidas, sobre todo, de educación e de implementación nos plans formativos dos nosos pequenos e pequenas, porque solamente a formación en igualdad poderá erradicar algún día esta lacra, si é que pode. Nos vamos a reservar o voto para o momento do pleno e en posibilidade de que tamén podamos engadir algunha emenda. De momento nada máis e moitas gracias. Por a nosa banda, nos non podemos estar máis de acordo con todo o que se manifesta nesta mesa, non pode ser de outra maneira. Non podemos seguir mirando como sociedade, como persoas e como políticos para outro lado. Tamén é certo, e concordo ca portavoz de Cidadáns, neste caso, en que non chega só con sumarse a todos os colectivos, non chega só con poñernos lacitos, non chega só con asistir a actos. É certo que isto é un tema que nos golpea a todas e a todos de unha forma, como nos golpeou esta semana, execrable, na que neste momento estamos todos en estado de shock como galegos, como españois, por as nosas 3 víctimas da nosa comunidade, máis as 2 víctimas que quedan sen nai, sin avoa e sen tía, que tamén son víctimas, tamén podemos estar de acordo neso, como tamén a víctima de Madrid e as súas fillas que presenciaron. Esas son, na última instancia, despois do que xa non podemos recuperar, unhas víctimas polas que tamén todos temos que loitar e pensar neles. Reservaremos a nosa posición de voto tamén para o pleno, en aras a tomar en consideración as enmendas oportunas que consideremos de aportar a esta moción, co gallo de mellorala ou intentar implementar al menos as condicións que se nos podan dar a nós dentro das competencias que podamos ter, que a nivel administración local temos moito que reivindicar do goberno do Estado neste momento, pero non exactamente é competencia nosa desenvolver políticas de igualdade.
Entón, se non tendes máis intervencións, podemos pasar a votación. Algo que decir por parte dos grupos? Non? Pasamos a votación entonces. Votos a favor? Votos en contra? Abstención? Sin máis, pasamos ao seguinte punto do día, que mocións de urxencia. Non se remitiu ninguna moción por escrito. Non sei se temos algunha moción por urxencia. Non temos ninguna. Ben. Seguinte punto, punto número 5, rogos e preguntas. Tampouco se registrou ningún rogo, ninguna pregunta por escrito. Non sei se queren formular algún tipo de rogo ou pregunta. Doña Elvira Lama. Gracias. Eu teño un par de preguntas, porque esta é a Comisión Informativa de Reto Demográfico, que non existía, Igualdade, Benestar e Emprego. E con respecto ao reto demográfico, estamos nunha provincia altamente envellecida, eso é unha evidencia, o que é medible, como decía o señor Jácome, hasta fai ben pouco non é opinable, ainda que eu teño as miñas dúbidas. Nesta corporación provincial, no anterior mandato, se elaborou un plan de natalidade, e nos gustaría saber o número de familias que solicitaron a axuda dese plan de natalidade e cuántas delas se concederon nese plan de natalidade. Por outra banda, temos unha segunda pregunta, que é que tamén se creou un observatorio do rural. Ese observatorio do rural, me imagino que faría tamén uns informes de como está a situación naqueles concellos máis envellecidos, máis dispersos, máis afectados do centro da capitalidade. Por lo tanto, pediríamos tamén un informe detallado sobre ese observatorio do rural e os datos de que dispón esta administración con respecto ao rural desta provincia ourensá, que todos os concellos son rurais eminentemente agás a capital. Ben, algunha pregunta máis por parte dos outros grupos? En resposta ás preguntas que fai dona Elvira Lama do Grupo Socialista, respecto neste momento lle responderemos oportunamente a estas preguntas que nos fai, porque non temos os datos respecto ao plan de natalidade, ao número de solicitudes que se formulasen e o número de solicitudes ademais que se concederon. Non temos, esta presidencia non conta neste momento con esa información precisa, pero se lle fará chegar da forma oportuna. E respecto á pregunta do Observatorio do Rural, tamén recabamos a súa petición e lle faremos chegar a resposta da forma oportuna. Sen máis, non temos máis rogos e preguntas. Pois moitas gracias a todos por formar parte desta comisión, por o tono e por a brevidade, e moitas gracias.